A ameaza das grandes superficies, as vendas online e agora a crise derivada da pandemia poñen contra as cordas o comercio local. No Consorcio do Comercio do Salnés fan un chamamento aos veciños da comarca a que elixan establecementos de proximidade para as súas compras de Nadal. Fundamental este ano, sobre todo, aparte de que sea fundamental xa sempre, este ano nas circunstancias que estamos vivindo que a xente da nosa comarca pois merque dentro da nosa comarca, dentro dos nosos concellos. Para animar as vendas poñen en xogo 6.500 euros a través dunha campaña de rifas entre os seus clientes. Potenciar a compra dentro de todas as asociacións, en todos os comercios asociados do Salnés, e na que a campaña este ano baixou un pouco de presupuesto porque temos que lamentar a non participación dun concello, neste caso Vilagarcía, pero os demais sí que están todos aquí. Unha campaña que se ven celebrando nos últimos anos, pero que sen dúbida neste Nadal é máis precisa ca nunca. Estamos, como digo, nunha situación completamente inusual para a economía. Os efectos negativos da pandemia sobre a economía, todo o mundo vemos que o que está facendo no pequeno comercio, por eso necesitamos impulsar estas campañas, non? Estas campañas que todos os anos tamén se fan. Os gañadores dos vales de compra daránse a coñecer no vindeiro mes de xaneiro.